Pois sí, estou con Carmen Sánchez, alma e líder de Galuriña, a empresa de muros que innova con pans, empanadas e pizzas a base de algas. É toda unha pioneira na investigación dos beneficios das algas e do seu potencial na cociña. Boa tarde, Carmen, como estás? Hola, Beatriz. Pois bueno, aquí contenta por poder participar e que todos sepan un pouco que fago. Sí, estamos abrallados porque o que quero saber é como chega unha persoa que ademais se dedicaba ao textil, que levabas 10 anos xa no textil, como chegas a irmanar as algas coas masas? A ver, eu sempre fui un pouco cocinillas, gustoume moitísimo no mundo da cociña, pero, bueno, por circunstancias laborais, pois un emprende para poder estar coas nenas, emprende, pois quería aprender por ter unha empresa, porque non quería traballar para nadie, entón, pois eso, entre 15 e 18 anos, xa non me acordo anos que foron, traballei no textil, e un bo día, pois, as vidas cambian, trasladan o meu marido para Inglaterra, non teño familia cerca, e entón, pois, quixen dar ese cambio. Cerrei e empecé porque son moi inquieta, escoitei falar a Manuel Lou de algas, e cando ele empezou a falar dos nutrientes das algas, de que era o futuro, vin nelas que como que che salta algo dentro de ti que dices, temos aquí isto, é un tesouro, é comestible e nadie fai nada con ela. Claro, pero por que as masas e non outra cousa? Eu empecé un pouco porque tiña, a verdad, cunha receita que xa pertenecía aos libros moi antigos que quedaran na casa de meu pai, que perteneceron aos curas. Entón, esa masa era moi específica porque se mantén moito tempo, dura moito tempo. E a partir de aí, pois un día fun a marea, collín algas sin saber ainda o que collía, as que me pareceron que podía coller polo que leíra, polo que lera con Manuel Lou, e fixen pois un empanado que fai todo o mundo, e se fai con outras cousas, pois tamén se fai con algas. Botamos de grelo, botamos de outra cousa, pode levar algas, non? Claro, pode levar algas. E fixena para mí, máis ou menos gustoume, e había uns amigos que chegaran de Zaragoza, un deles además estaba no mundo da hostelería, e fixen outra empanada. Entonces dina a probar, levámosla para o bar, oye, mira, probade isto, que vos parece? E lle encantou, e dixo, oye, antes de marchar non me podías facer 3, levabas e tal. E aí foi a primeira Claro, pero o novidoso é a alga incorporada á masa. Sí, empecé a incorporala primeiro nos recheos. Despois, claro, as algas teñen o seu tempo de duración, teñen os seus meses de recolección, entón era moi difícil ter algas todo o ano. E a idea, pois falando, non sei se cos da casa, oye, si as deshidratamos. E aí empecé a deshidratalas. Un pouco tamén improvisando sobre a marcha, ensaio erro, entendo, porque eras absolutamente neófita neste tema. Un amigo que me chama a atención é como ás veces a cousa máis inesperada pode resultar unha viraxe absoluta na túa vida, porque nos contas que tiveche a oportunidade de escoitar unha charla inspiradora, dende logo, parece ser, sobre as propiedades das algas, sobre o seu potencial, e tiveche claro que aí abrías unha xanela, unha pequena fiestra cara ao mar, non? E xa nunca máis a pechache. Estiveche sempre decidida a tomar ese camiño. Eu non sei, esas cousas son moi difíciles de explicar, porque aínda que era costosísimo e non daba beneficios, era como que vías unha luz hacia o final, sabías que eso que tiña que sair porque era algo super innovador, estamos falando de nutrientes, de enriquecer pans. De que estamos a falar? De que beneficios? Porque estamos dicindo ese potencial que teñen. Son ricas en ferro, vitaminas de todo tipo, fósforo, magnesio, potasio, pero sobre todo que cando as comías o poder que teñen son moito máis digestivas. Entón, eso, dito así, parece moi fácil, pero visto hacia o futuro, sabes que hai un produto que eso pode cambiar a forma de facer masas. Non xo podo explicar de outra maneira, porque non o tiña claro. Eu sabía que tiña que haber algo aí. Sí, sabía que tiña que chegar hasta o final, e de feito, eu creo que empecé a conseguir fai 2 anos e levo como 12 ou 13 anos. Porque moito estudo e moita preparación tamén detrás de todo este proxecto e desa muller que un día foi recolectar as algas que lle parecía, despois dese momento, moita preparación para chegar aquí. Primeiro coñecelas, que eran desconocidas para min, saber en que meses se recolectan, onde están ubicadas, porque non todas están no mesmo sitio.
en que etapas as teño que recoller, teño que ter un plan de explotación concedido pola Consellería. Que ao principio te denegaron. Que ao principio me denegaron, claro. Moita burocracia, moitas ganas, supoño, de tirar a toalla, non? Eu entendo que, claro, ti chegas con un plan que ao mellor tampouco estaba tan ben feito, porque fixen eu, e esos fan os técnicos. Entón, claro, cando chegan e di que queres facer empanadas, din, hombre, é que se cho damos a ti, calquer persoa que queira facer unha empanada, vamos ter que conceder un plan. Entonces, elas aí creo que tocoulles decidir e non superan ben. Pero estaban os técnicos de Coruña, que esos sí que xa vían máis claro, e entonces eu creo que falando entre eles, despois chegaron a un acordo que sabían que eso iba a ser unha empresa industrial, porque ao final non son só panadeiras, son a industria, non? Porque vendo a fora, é unha revolución na panadería galega, non? Claro, o que fan as algas, o que eu levo aprendido é que as algas teñen unha fermentación completamente diferente nas masas. É como unha levadura, pero fermentan de maneira natural sen ningún aditivo. Iso fan permanecer o que levan dentro moitísimo mellor e aportanlle sabor, aportanlle esa textura e os nutrientes. Entón, a medida que eu iba ás feiras e iba salindo, pois toda esta xente que pasaba polo stand, ano tras ano viñame dicindo, oye, mira, eu non sei o que lle faz, pero eu son intolerante e tal. E ao principio, claro... Porque é antiinflamatoria, alga. Claro. Entonces, o meu descoñecemento, e claro, pensaba que eles se viñan moi arriba, produto novo, a xente nas feiras, pues, ilusionase. Pero non, había unha evidencia científica detrás diso que dicían, non? Claro, e despois, a medida que iban pasando os anos, fun recollendo datos. Digo, e ti, que problema? Ah, pois mira, eu teño páncreas, eu teño Crohn, Entón, fun anotando, e xa cando pasaron moitos anos, dinme de conta que eso tiña que haber algo aí, a medida que veu lendo, estudiando, e despois foi cando cheguei a doutora Crojeiras, que fai 3 anos ou así. Que levou a cabo unha investigación. Está con eso aínda, porque eu que distía burocracia, buscar fondos para investigar, e a verdad que os seus fondos que ten sí que xa fixo algúns pinitos con esos macerados, pero cando cheguei a ela, puxomo moi fácil tamén, teño que dicilo. É unha persoa super humilde que non me puxo traba ningunha, faleilles, conteille a miña versión e dixo que é interesante. E que é interesantísimo, non? Claro. Porque pode transformar de algún xeito o mundo da industria. Agora que, claro, é que é interesantísimo. É que lutar contra a obesidade, contra o cancro, axudar a eso, axudar a que os alimentos non teñan que levar aditivos. As algas tamén axudan a conservar na parte de conxelado. Son consideradas un superalimento, de feito, os expertos cada vez piden que incluamos máis este tipo de produtos na nosa alimentación diaria, porque é verdade que tendoas tan pertiño de nós, sí que chama a atención que nunca botemos man dela, non? Pois mira, é que en todas as comidas creo que poden ir as algas. Eu hasta probei este ano en postres. Ah, en postres? Sí, en sobremesas. Sí, estos macerados que son como unha cepa, pois proveino, e a verdad que estou moi sorprendida porque conxeleinos para saber se lle facían a mesma función de conservantes que as empanadas e que os pans. E perfecto. O único que hai que ter cuidado, non? Se teñen moito iodo para as persoas que teñan problemas de tiroide, por exemplo. Sí, supoño que haberá algún tipo, eu aí xa non quero entrar porque non sei. Sempre hai contraindicacións, pero, iso claro, por exemplo, hai xente que sí que ten e pode consumir, outros non, iso xa ten que ser... Isto arrecende, a verdade, mágoa que non vendas directamente. Bueno, eu vendo directamente, non teño páxina pasarela de pago porque non a podo atender ahora mismo. E como podemos probar os teus produtos? Como podemos facer? Vendo, sempre que me chamen, WhatsApp, podesme enviar e tal, precios e tal, eu envío. E despois estou en Coruña, Santiago aínda non, aínda que este mes sí que vou estar ali onde o Museo do Pobo Galego, por se alguén se quer acercar, para que proben. E despois, bueno, estou en León, estou en Madrid, estou xa por provincias que cada vez apostan máis por estes produtos. E colexo, en algún colexo xa pioneiro. Interesante tamén para os pequenos, claro que sí. É que ese é o que máis me ilusiona, porque os cativos teñen que empezar a consumir produtos que teñan pois esos seus nutrientes e que non sexa solo. E as pizzas para eles son gustosísimas. E o colexo que foi, digamos, o primeiro paso, e están encantados, cada vez piden máis, os nenos aceptaranlas perfecto. E gustalles moitísimo. Pois nós tamén estamos encantados. E este pan que está conxelado, védelo así... Esa boliña daqui, non? Sí, é conxelado, e iso
é como se estuvera recén fresco. Sí, a verdade é que sí, ten unha textura que parece de recén fresco. Dan ganas de merendalo. Sí, señor. E isto, e o olor, as algas aportan un olor sabrosísimo. Sí, sí. Entón, pois, eso, que a xente hai que apostar que maravilla Pois, Carmen escoitarte Sánchez, falar sí. con ese orgullo dos teus propios produtos, sí, señor. Moitas grazas por compartir a túa historia. Que proben, que caixanlle en casi todo e nada, e gracias a vos por darme a Un oportunidade. aplauso fortísimo para Carmen Sánchez, que revolucionou a panadería galega coas súas masas con algas. E nos seguimos, xa saben, toda a tarde.